Descubre o contrabaixo! Que é o contrabaixo? O contrabaixo é o instrumento máis grande e máis grave da familia das cordas. Ten 4 cordas e un son profundo e fermoso. É o que sostén o ritmo e a armonía da música. Podes escoitalo en orquestras de jazz e moitos estilos máis. Como soa o contrabaixo? O contrabaixo ten un son grave e suave, como un abrazo musical. Pode soar lento e profundo ou rápido e divertido. Tócase con arco ou cos dedos e fai vibrar todo o corpo da música. No jazz, marca o pulso e invita a bailar. O contrabaixo na orquestra. O contrabaixo é o instrumento máis grave da orquestra. Dá forza, ritmo e profundidade á música. Os contrabaxistas traballan en grupo, creando unha base poderosa que fai tremer o chan. Sen o contrabaixo, a orquestra se quedaría sen o seu corazón grave. Cousas curiosas sobre o contrabaixo. O contrabaixo é tan alto como un neno de pé. Hai contrabaixos eléctricos e de viaxe máis pequenos. É un instrumento que se usa en todo o mundo, dende a música clásica ata o jazz ou o rock. O contrabaixista necesita forza, ritmo e moita paciencia. Partes do contrabaixo: cabeza, caravellas, mastro, cordas, tapa armónica, efes, pontichelo, alma e pica. Cada parte é esencial para producir o seu son único. O corpo grande axuda a amplificar as vibracións e a crear ese ton profundo e quente que o caracteriza. Se che gustou o contrabaixo, ven a coñecelo no Conservatorio Profesional de Música de Vigo. Descubre o instrumento máis grave, máis amable e máis divertido da familia das cordas. Atrévete a sentir o ritmo, a vibración e a forza deste instrumento tan especial. O contrabaixo agárdache!